2 días despois da súa estrea como sede da gala dos Premios Feroz, Pontevedra aínda non se recupera da resaca do éxito da cita. Que estamos aínda despois da gala do sábado nunha nube, non? Porque os Premios Feroz e a súa gala, desde logo, foron un éxito sen ningún tipo de paliativos. Vivimos unha noite divertida e reivindicativa, e unha noite na que o nome de Pontevedra sonou e foi visto e compartido por milleiros de persoas, non? Durante toda a fin de semana fomos á capital do cinema. Unha diagnose que comparten os organizadores. Para a Asociación de Informadores Cinematográficos de España, a gala pontevedresa cumpriu expectativas. Os mellores pronósticos cumpríronse, estamos super felices e contentas desta edición en Pontevedra, da acollida da cidade ha sido espectacular, diría que sen precedentes, estamos moi felices. Segundo os organizadores, a gala do recinto feiral asistiron máis de 1.100 persoas, as que hai que sumar outros tantos veciños que seguiron o evento polas pantallas instaladas no auditorio e no salón de actos do Pazo da Cultura. Pero a pegada dos Feroz foi máis aló. Non en van, a organización pechou 1.100 pernoctacións na cidade, as que habería que sumar outras 200 contratadas por fora. Neste caso, por exemplo, vai haber moitísimos prescriptores, porque estiveron aquí moita xente, quedou encantado. Había algunha xente que non estuvera nunca en Pontevedra e se quedou alucinada da cidade, non? Todos, en fin, da gastronomía, do trato da xente. O sábado pola mañán foi espectacular. Tras o éxito desta primeira edición pontevedresa, tanto o Concello como a Asociación de Informadores Cinematográficos de España xa pensan no ano 2026. O igual que nesta ocasión, a cita pechará precedida dunha intensa programación que fará que toda a cidade respire Premios Feroz moito antes do día da gala.